Querido director, xefa territorial, vicepresidente da Diputación, inspectores e representantes das casas comerciales que colaboraron con este concurso, profesores e alumnos deste Instituto da Farixa. Moi bons días a todos e a todas. Hoxe é un día de alegría para este centro educativo que é testemunha da aceptación que tivo a súa idea de convocar este certame literario. Nunha provincia como a de Ourense, berce de grandes literatos, toda a iniciativa encamiñada ao desenvolvemento da nosa cultura e a estimular a creatividade dos máis novos sempre é salientable. A palabra é, en maior ou menor medida, construtora de historias e metas da nosa imaginación. O dominio da lingua permítenos expresar e dar forma ao noso mundo interior e facer partícipes os demais dos nosos coñecementos. Pero tamén a linguaxe nos permite compartir vivencias, anhelos e desexos. Hoxe en día os mozos se preparan para adquirir formación necesaria para desenvolver unha profesión con garantías de éxito. Mais moitas veces esquecémonos que a formación integral do individuo leva asociada unha grande componente humana. Considero que a Administración, neste caso a educativa, ten que promover actividades que fomenten a formación integral. Este centro educativo, consciente da importancia deste tipo de formación, decidiu convocar este concurso de relatos, pero non se conformou con facer unha convocatoria reducida ao seu alumnado. Colgou as bases do concurso en internet e deixou unha fiestra aberta ao mundo. Así, nesta primeira edición recibíronse numerosos manuscritos achegados non só de toda a xeografía española, senón tamén de diversos puntos de Hispanoamérica. Polo tanto, os meus parabéns aos organizadores por esta iniciativa que promove a creación artística e o interese por a literatura e os meus desexos de que este certamen poda consolidarse como un referente literario non só neste centro de ensinanza, senón no ámbito autonómico e mesmo nacional. Tamén as miñas felicitacións aos participantes que contribuíron coas súas creacións literarias ao desenvolvemento da cultura. E, por último, os meus parabéns polo seu enxeño e creatividade. Mais nada, moitísimas gracias a todos pola súa asistencia e pola súa participación. Ahora damos por terminado el acto, no sin antes invitar a lo que son los representantes, a las autoridades, a los representantes de las empresas y por supuesto a los premiados a que suban al estrado para hacer una foto. Muchas gracias.